O traslado do mercadiño ambulante semanal dos martes dende a Avenida da Constitución á zona da Avellaneda producíase en 2007, hai agora 12 anos. Dende aquela veu sufrindo un esmorecemento paulatino, cunha baixa importante de vendedores. Algo que agora o goberno municipal pretende mudar, devolvendo novamente o seu antigo emprazamento, aínda que agora non se instalará no mesmo tramo de vía. Que o inicio sea desde o cruce de onde está Gealfer hacia a rotonda da Banqueiro, no lateral dereito, todo ese tramo de calzada enteiro para o mercadillo, porque ali non hai ningún tipo de vado permanente e non se vai notar o tema do tráfico. Xa temos feito o estudio e a incidencia hacia o tráfico e hacia os veciños vai ser nulo. Que conseguimos con eso? Que sea un sitio moitísimo máis abrigado, sobre todo no inverno cando hai aire, porque onde está ubicado actualmente, pois con un día un pouquiño malo como o de hoxe, pois a verdade que é moi molesto e se nota, aí está máis abrigado e máis está máis céntrico. Hai un contacto directo co comercio e máis que a plaza de abastos. O Concello aproveitará ademais este traslado, que pretende facelo efectivo antes de finais de ano, para introducir tamén importantes cambios a nivel do tráfico. Un deles será a implantación da zona azul en varias zonas do casco urbano. Onde está a tienda de pillados hasta os semáforos, pois facelos de estacionamento por hora en horario comercial, sempre en horario comercial, máximo de estacionamento dúas horas. Que queremos conseguir con isto? Que o estacionamento estea rotando. Para nós eso creo que é o epicentro tanto comercial como administrativo, e non só esa calle, sino tamén a rúa principal, desde a Dereitos Humáns hacia o centro social, tamén o facelo de 2 horas, tamén a Manuel María, desde o Bocacho hasta o centro social, máximo 2 horas, e tamén a Robustiano Pérez del Río e tamén a Noberto Pijuán. Outra das medidas que se introducirán serán a creación de novas prazas de aparcamento para dar resposta á elevada demanda existente, coa eliminación da actual zona de estacionamento para camións reservada no tramo de rúa existente entre a rotonda que vai cara a Banqueiro e a 10ª de Vila.